Unidas en centros públicos de Galicia e 103 escolas pechadas, pechadas definitivamente. Todo un récord na historia do noso país que sitúa o ensino rural, que é o principalmente aludido e afectado, nunha clara situación de marxinación educativa. Este é un contexto que nos consideramos que debe de ser unha das preocupacións máximas do goberno, de calquera goberno, pero especialmente do goberno actual en Galicia. Nos últimos 10 anos, ao mesmo tempo que se producía ese peche masivo de case, coas cifras que acabo de dar, produciuse por outra banda un incremento notable das aulas concertadas con diñeiro público en centros privados. Se incrementaron, polo tanto, as aulas concertadas en 230 unidades. Vemos, pois, a comparación e non admite, non resiste, dende logo, paralelismos. 230 aulas concertadas máis en 10 anos, 532 aulas suprimidas en 5. A realidade, por outro lado, é que, ademais deste peche de aulas e de escolas, se produce, ao mesmo tempo, unha supresión importantísima de prazas de profesorado. O goberno galego recoñeceu 1.250 prazas amortizadas, non sabemos que son moitas máis, solamente atendendo o número de xubilacións producidas neste período. E esta supresión de prazas de profesorado ten unha incidencia especial no rural, onde se lle recortan especialistas, especialistas de inglés, especialistas de pedagogía terapéutica, especialistas de audición e lenguaxe, departamentos de orientación, polo tanto, orientadores. Se incrementan o número de itinerancias, hai profesores no medio rural que imparten docencia en 2, 3 e ata 4 centros, se abusa da impartición de afins, temos profesores para todo, para música, para educación física, para matemáticas, da igual, o importante é encher horario. E isto sufre especialmente o rural, esta situación. Polo tanto, a radiografía é clara, peche de aulas, peche de escolas, supresión de profesorado, supresión de especialistas, incremento das itinerancias e incremento tamén das aulas concertadas no ensino privado. E o máis sorprendente non é solamente este dato, sino que, lonxe de activar medidas preventivas, o goberno galego dá a sensación, e así o traslada habitualmente, en que únicamente se dedica a agardar a que os centros que teñen baixa matrícula acaden ese número límite, ese número fatídico de ter 5 ou menos alumnos, así o dice, antes ao parecer eran 9, hai variacións porque na normativa non aparece unha barreira establecida, pero dependendo dos casos, porque encima se producen agravios comparativos, hai centros que se pechan cun número de alumnos e hai centros que se pechan con outro, pero cando se chega a esa cifra fatídica, se xa que sexa, se pecha o centro e se fai de xeito definitivo, independentemente de que haxa fluctuacións demográficas ou incrementos de matrícula en anos venideiros, está claro que o centro que se pecha é un centro que desaparece. Polo tanto, nos creemos, consideramos que o goberno galego non pode ser un espectador pasivo, non pode ter unha actitude indolente diante de algo que, dende o noso punto de vista, é dramático para o noso país, dende o punto de vista educativo, pero tamén dende outros moitos puntos de vista. Evidentemente, a cuestión demográfica e tamén a cuestión económica ten que ser aludida. Pérdese, polo tanto, unha escola cando se pecha, pero non só desaparece a escola como unha ferramenta educativa esencial para a comunidade, porque unha escola non ten unha función únicamente educativa para unha vila, para unha aldea, para un pobo. A escola é un referente institucional para a vila na que está integrada. É un referente cultural, quizáis en moitos pobos, en moitas vilas. A escola é a única biblioteca que hai disponible, a única sala de cine que hai disponible, é o único ximnasio que hai disponible, é o único pabellón cuberto que hai disponible e, polo tanto, o centro de ensino é un dinamizador cultural para esa vila, para ese pobo. Pero tamén é un referente asociativo. No centro adoita haber unha asociación de pais e nais, un AMPA, pero tamén se suelen, adoitan, xenerarse asociacións de veciños e é un lugar de reunión e de encontro para a comunidade educativa e para toda a veciñanza. Pero tamén é un referente identitario, posto que na escola estudian
os devanceiros de todos os veciños e, polo tanto, é un lugar onde se relacionan as xeracións pasadas e as presentes a través de múltiples experiencias. Experiencias que, insisto, non son só educativas. Temos que ter en conta, polo tanto, o impacto absolutamente negativo que ten o peche dun centro para unha comunidade, que é un impacto, como digo, definitivo. Estes días saía na prensa datos en relación á profunda crise demográfica, unha crise que o profesor Carlos Ferrás definiu como un suicidio demográfico para o noso país. Os datos ofrecidos estes días falaban de 40 persoas cada día perdidas nos últimos 5 anos. E a realidade é que isto ten moito que ver coa situación do rural, onde se pechan centros, pero tamén é certo desaparecen oportunidades de vida no ámbito de poder atopar opcións de saída referidas aos sectores estratégicos, como pode ser o agrogandeiro, o lácteo. En fin, sabemos claramente as dificultades que ten o medio rural e polas que está a atravesar. Polo tanto, nos creemos que unha das medidas fundamentais que ten que adoptar o goberno galego diante desta hecatombe, como digo, educativa, pero tamén demográfica, é, por suposto, tomar un posicionamento proactivo, anticiparse o peche do centro e adoptar medidas para evitalo e que se produzca de xeito definitivo. Por iso creemos que é importante contar con datos, agora que estamos chegando ao final de curso, en que tamén se achega esa data na que se publican as ordes de catálogos nos que aparecen todos os anos como unha auténtica hemorraxia o número de aulas pechadas e o número de centros eliminados, e polo tanto este é o momento para que se dé conta de cales son as intencións do goberno en esta materia. Por iso presentamos esta pregunta, esta batería de preguntas, para coñecer cantos centros de ensino contan cunha matrícula reducida, cunha matrícula que amenaza, polo tanto, o seu inminente peche, para despois poder activar as correspondentes medidas preventivas que, como decimos, consideramos fundamental. En concreto, polo tanto, as nosas preguntas é que centros e en que número, que centros de ensino público na provincia da Coruña contan no presente curso con 10 alumnos ou alumnas matriculadas ou menos. O mesmo dato referido á provincia de Lugo, o mesmo dato referido á provincia de Ourense e tamén á provincia de Pontevedra. Creemos que ter estes datos é fundamental para ter un mapa claro dos centros que están ameazados de peche e, polo tanto, como digo, evitalo de forma efectiva. Máis nada polo momento. Gracias, señor Vázquez. Para repostar a pregunta, ten a palabra o señor director xeral. Gracias, señor presidente. Bos días a todas e a todos. Penso que xa estamos un pouco aburridos do mesmo ataque, sempre o mesmo, desde o primeiro día da nosa chegada ao goberno. Hai ideas que poden manterse no tempo e hai outras que caen polo seu propio peso. Esta crítica constante e de fume chega a ser moi pouco productiva para a actividade parlamentaria e penso que non axuda para nada a dignificación política. Pero se vostede quere volver a falar deste suposto desmantelamento no ensino no rural, pois o volveremos a facer unha nova vez. Non hai, pola nosa parte, ningún problema. No 2012, os galegos foron conscientes dos esforzos que este goberno fixo na primeira legislatura para que nun dos momentos económicos máis complicados da nosa democracia, o sistema educativo galego non só se mantivese, senón que avanzase en moitos aspectos cando o orzamento era moito menor. Galicia ten hoxe un sistema educativo máis moderno, máis acorde cos tempos, máis equitativo e máis amplo. E iso non o digo eu, nin o di a Xunta de Galicia. O din numerosos estudos externos de instituciones públicas e privadas. Realmente este aproveitamento dos recursos económicos que se está a levar a cabo nos últimos anos debería de ser a tónica xeral na xestión de calquera goberno e en calquera circunstancia económica. Pero foron os galegos os que decidiron que fose o actual equipo o encargado de xestionar este momento complicado e non outros, castigados nas urnas, justamente, entre outras cousas, por malgastar. Centrándonos na súa pregunta, hai algo que me chama a atención. Por unha parte, están a reclamar a continuidade das escolas unitarias rurais e, como o seu nome indica, constan dunha unidade con alumnado de diversas idades. Sen embargo,